estou no Pazo da Peregrina. É o meu sitio favorito de Bertamiras porque hai un laberinto e podo esconderme moi ben. E ademais no Pazo da Peregrina hai este árbol que é o meu favorito. Ademais gustame moito porque ten moita zona verde e podo correr moito. Me moito este parque porque ten area e moitos xogos e un castelo para miña irmá. Este é o río, gusta porque fago barquillos de paus e follas e porque no verán veño a mollar os pés. Me gusta esta pista de bicis Por qué? porque me encanta correr. O noso sitio favorito de Anes é o laberinto do Pazo da Peregrina. Ola, gustame o parque da cidade porque hai muitos xogos e veñen mis amigos. Veño para o parque veño para o parque merengal E a que ves? a xogar con mis amigos. Gústache moito?